Tras a reunión mantida este martes en Rabella entre o patrón maior de Carril e representantes do goberno local, parecía que asomaba un principio de acordo o ceder o Concello e respetar a data de celebración, o 19 e 20 de agosto, e o comprometerse a confraría a realizar un plan de autoprotección. Un proxecto que, tal e como nos comentou esta mañá o patrón José Luis Villanueva, xa está en marcha e agarda que este listo a próxima semana. Aínda así quedaban algúns puntos de diverxencias que aumentaron o día seguinte tras a reunión celebrada no Pósito entre o patrón e representantes dos partidos da oposición. O Concello acusa a José Luis Villanueva de politizar a disputa da festa. Nos tiveramos unha xuntanza xusto o día anterior, na que chegamos unha serie de acordos e compromisos por ambas as dúas partes, por parte do goberno, tendendo pontes, porque todo o mundo sabe que a postura inflexible en todo momento foi a do patrón maior, que dende xaneiro dixo tal data e de aquí non me apeo, pois non entendemos tampouco este cambio de actitude cando ao día seguinte xa, pois politizando absolutamente o asunto, convoca a oposición, non? Non lles pode parecer mal, pero para nada, que nós tratemos de saber en que van a colaborar. Eu quero saber, e que mo diga diante da oposición, claro, dos portavoces da oposición, e entre todos buscarlle unha solución a calquer agravio comparativo que poidamos ter con outros eventos. E repito, eu a reunión a fixen, a convoquei na cofradía de Pescadores, estamos nas nosas dependencias, e eu invito a quen me dá a gana, a quen me quere axudar. E creo que estou na miña liberdade e o podo facer. Eu non xogo a política, que non vivo dela. Desde o Concello non entenden, ademais, porque houve unha dobre representación do Partido Popular ao asistir o presidente local deste partido, ademais dunha concelleira. O goberno pide seriedade aos populares neste tema. O Partido Popular que siga a confundir institucións con partido, non entendemos que facía nesa xuntanza, se era cos portavoces da oposición, membros todos eles da Corporación Municipal, non entendemos que facía o presidente do Partido Popular, que non ten ninguna vinculación co Concello, que é un cargo estrictamente orgánico dentro do partido, non representa a ninguén nesta vila. Non? O patrón maior asegura que seguirá recorrendo a oposición e a quen faga falta para asegurarse de que a festa da Ameixa conte con todos os requisitos que necesita para manter a súa distinción de interese turístico de Galicia. Dixo tamén que continúa advertindo que, a pesar das promesas da reunión, o goberno local continúa sen ser equitativo coas súas axudas aos diferentes eventos do Concello. Que eu sepa, o Concello para este ano xa lle ten destinados 22.000 euros, por exemplo, ás revenidas. Ten cantidades tamén destinadas a outros eventos. O ano pasado a Revenidas lle dou 17.000 euros. Eu non critico eso, o que lle dan a Revenidas non o critico, nin a ningún outro evento. Critico o que nos dan a nós. A nós se nos dou do Concello, por moito que digan 8.000, non, porque eso se desglosa da seguinte forma: 1.500 de banca, 3.000 de turismo e 3.500 do Concello. Todo o mundo se queixa de que non chega a financiación, é normal, os recursos son limitados e hai que, a hora de destinalos hai que facer números e ver, canta repercusión teñen uns eventos e cantos teñen outros, a duración, o número de actividades que se desenvolven durante determinadas celebracións e dai, que haya un criterio a hora de destinar fondos. Villanueva explicounos que xa ten solicitada unha reunión a 3 para que asistan os voceiros dos partidos da oposición do Concello, o alcalde ou unha representación do goberno local e eles mesmos como organizadores da Festa da Ameixa para conseguir aclarar aspectos que non quedaron nítidos tras a xuntanza celebrada a comezos de semana en Rabella.